Hola Dani, ¿qué tal? En directo Radio Marca, Jesús Sobrino. Valoración de esta derrota, 1-0, es la tercera seguida. Sí, bueno, una decepción. La verdad vinimos aquí a por los 3 puntos, pero nada, no se pudo dar. Y ahora, pues bueno, tenemos que descansar esta semana y volver ahora en enero, que es cuesta arriba, con las máximas ganas posibles y con todos enchufados, porque ahora viene lo bonito y tenemos que dar un paso adelante. Dani, muy buenas, Adrián Candal en directo en Carrusel Deportivo Coruña. ¿Qué pasó en la segunda parte para que se empeorase tanto la versión del Depor, ¿no? La primera con ocasiones, la segunda hasta los cambios no hicieron efecto positivo en el equipo. ¿Qué pasó en esa segunda parte? Sí, a ver, es fútbol. La primera sí que verá que dominamos un poco más, luego la segunda, los segundos balones en caídas y tal, pues ellos fueron superiores, también nos faltaron un poco de piernas, yo creo. Y bueno, el Andorra también juega, nosotros pues podíamos dar un poquito más, eso es verdad. Pero nada, tenemos que pensar ya en el siguiente. Sí, bueno, vemos as caras, lóxicamente, queríais ir ás festas de Nadal de outro xeito. Hai preocupación no vestiario, a xeira é moi negativa, son 3 derrotas consecutivas, o equipo estaba arriba, pero evidentemente fan dano estas derrotas. Sí, así é, a verdade é que pensábamos que íbamos cortar xa a racha neste partido, pero non pudo darse. E agora, pois sí, estamos fastidiados, pero temos que seguir adiante porque a verdade é que estamos aínda arriba e temos que seguir pelexando como ata agora e cambiar esta racha. Dani, estanse a fallar ocasións, é algo evidente, pero tamén hai algo máis, non? Para estas 3 derrotas seguidas. Sí, a verdade é que é un cúmulo de varias cousas logo a volta temos que traballalo, ver que fallamos, que facemos ben, apretar un pouco máis que vai nos facer falta. O equipo antes, evidentemente, aproveitaba esas ocasións, tiña pegada, e ahora, pois, evidentemente, se ven outros defectos, non? Fálase moito da saída de balón do equipo, de Xerard no centro do campo, ese pode ser un dos principais problemas, Dani. Non sei, a verdade é que é un pouco de todo, temos que mirar o que facemos mal, melloralo, pero eu creo que con paciencia e con traballo, eu creo que temos moi bo equipo, confiamos plenamente nel, vai sair todo moi ben. Os veis todos los jugadores, nos hemos fijado con caras súper largas de enfado también. ¿Es de las derrotas más dolorosas que tú recuerdas? Bueno, por miña parte, yo creo que tiñamos unha derrota jodida, pero a verdade é que eu, por lo menos no meu caso, en primeira ref, eu creo que tiven bastantes derrotas máis complicadas que esta, por eso eu, pola miña parte, estou un pouco tranquilo, non tranquilo de todo, pero confío en min, confío no equipo, eu creo que vai ser palante e temos que seguir nesa dinámica. E agora as vacacións moitas veces, cando se perde xa quería xogar xa, no? Ahora é moito tempo de espera, de parón antes do seguinte partido. Sí, eso é verdade, pero tamén nos beneficia por unha parte porque desconectamos un pouco e volvemos como sen recordar os 3 partidos que fixemos, e temos que facer eso, non recordar estes 3 partidos, seguir adiante, mellorar bastantes cousas e seguir adiante. Vale. Gracias. Así cerramos.